Foron case con seguridade os lobos os que atacaron a esta xovenca na zona de Lamela, na parroquia de San Salvador de Asma, en Chantada. Os propietarios dos animais atoparon a vaca malferida esta tarde no Prado da Rotea, onde varias becerras da súa propiedade viven ao aire libre dende hai algún tempo. Estes gandeiros que se viron na obriga de que o veterinario sacrificase a vaca debido ás consecuencias das graves feridas que lle provocou o animal ou animais salvaxes, amosáronse moi preocupados polo acontecido. Acabamos de vir para darlles de comer máis, e a ver, estaba casi morta. Xa ves como está toda, comeronlle orellas, comeronlle ubre, comeronlle barriga. A ver, chamamos ao veterinario e acabou de matala porque non vai estar sufrindo. E creen que os restos das vacas poden estar o mellor feridas? A ver, fomoslas buscar, tiñan manchas de sangre, vamos, algúns rasguños teñen, pero elas escaparon, foronse para o pueblo, meteronse no pueblo. E que podería ser esta noite pasada, o mellor, ou esta mañá? Si foi esta noite de madrugada, eso sí, que onte estaban ben. E nunca tiveran ningún ataque aquí? Non, é o primeiro, pero algunha vez é o primeiro, a ver se é o último. O resto das vacas fuxiron, probablemente asustadas, e salvaron o peche eléctrico deste prado, situado moi preto do polígono industrial dos Acibros. Os propietarios que viven na parroquia de Vilaúxe contan cunha explotación gandeira e xa sufriron outras veces as consecuencias dos ataques de fauna salvaxe como o xabarín, que lle ten estragado varias colleitas. É a primeira vez que sofren o ataque do que probablemente sexan lobos e ademais da perda económica que isto lle supón, suman o impacto dun ataque destas características pro resto do rabaño. Ademais, séntense indefensos ante este tipo de sucesos. Os ataques de lobos volven estar á orde do día nas últimas semanas. Na pasada mataron outra vaca no Sabiñao e a primeiros de novembro unha frisona foi devorada polas alimañas en Carballedo.